O Concello de Ourense, a través da Concellería de Medio Ambiente, recupera a infraestructura do viveiro municipal da cidade. O investimento inicial acadou case 40.000 euros incorporando novos multitúneis de ata 30 metros de longo e novo equipamento que lle permitirá ao Concello abaratar os custes de xestión de almacenaxe de plantas e árbores destinadas ás zonas verdes da cidade. Estamos en Santa Mariña, en el novo invernadero del Ayuntamiento de Ourense. Desde la Concejalía de Medio Ambiente hemos apostado decididamente por este invernadero. Acabamos de hacer una inversión de 40.000 euros para que este centro sea un referente medioambiental para la ciudad de Urense. Este centro, que estaba en desuso en los últimos 10 años, a partir de ahora va a ser el centro de referencia de conservación, mantenimiento y distribución de toda esta planta en todas las jardineras, en todos los parques y todos los árboles en la ciudad de Urense. Esto viene a indicar que desde la Concejalía de Medio Ambiente del Ayuntamiento de Ourense apostamos decididamente por un Ourense verde, por un Ourense sostenible y teniendo este centro como referencia para embellecer nuestra ciudad. O novo equipamento permite a posta en marcha do servizo do viveiro co objetivo de mellorar os xardins e zonas verdes de Ourense e ser medio de colaboración con outras institucións, colectivos e asociacións. A Concellería de Medio Ambiente iniciará os traballos nesta nova infraestructura co lanzamento dunha nova campaña de embelecemento da cidade, coa plantación de 900 novas plantas nos distintos barrios e nas rúas peonís de Ourense. Estes traballos de xardinería permitirán a plantación de especies como rosas, romeiros, azaleas, coprosmas, xeranios ou gardenias. Así, ata completar unha lista de 40 especies diferentes que permitirán darlles un novo valor paisaxístico ás rúas da cidade.